en España. Tenemos que ir a la granja a robar. Liquidado,
que aquí hai moita desinformación. Estás engañando interesadamente a moita xente dicindo que teñen que pagar moito cando é o 20% deso. Hai moito tempo. Eso non variou. O asentamento de Campados non subeu nada. Repito unha vez máis, o asentamento de Campados non subeu nada. Xa tiña establecido o seu tipo, o seu tanto por cento. Subiron os valores. Ahora ven. O asentamento de Campados vai a poner a disposición dos veciños que verdadeiramente teñan que reclamar, porque a mellor non sei saber que hai moita xente que incluso lle baixa a contribución. Motivos para a súa reclamación, unha oficina informativa con asesoramiento para como teñen que facer esta reclamación. Incluso recomendo que non vayan a outras persoas que si poden engañar. Vaya a ser unha oficina con asesoramiento social. Legalmente non se pode baixar nestes momentos. Hai outras medidas que xa se están estudiando e que se van a proponer. E que o quitar outros impuestos. Hai vecinos que están pagando por moitos conceptos e por moitos impuestos. E iso sí que é o mellor que é injusto. Hai que sacar determinados impuestos. E aí é donde pode haber a solución. Que o Ayuntamiento de Campados vai a estudiar e vai a proponer outras medidas vai a proponer para aprobar outras medidas para compensar esta subida. Eso sí, de que se van a estudiar en determinados impuestos que actualmente existen y que se van a estudiar. Espero que pueblo, algunas personas que si tienen que manifestar. Hai moitas formas de manifestarlo, incluso facendo escritos, presentando. Quero aclarar por último unha cuestión, porque se cambian moitas palabras interesadamente, se digo cousa por outra. Quero dicir aquí públicamente, e que nos coitou pudo entendelo ben, dunhas manifestacións que fixen onte na radio, de que si fixen...
estou por defender o pueblo de Campados Traballador. O que estou en contra de outras personas poucas. Naturalmente, que a mellor se aproveitan do traballo de outro. E estes cinco son os que Carlos Pérez e que Pérez declararon. E iso, claro, consta que foi a outras personas. Por eso, está a outras. Todos sí, teñen argumentos que teñen motivos para protestar. E esas personas vamos a apoyarlas e para eso, para esas personas vamos a pedir a oficina de información para atender a súa reclamación.